Bueno, boas tardes a todos e a todas nestas calurosas tardes. Como imos un pouco mal de tempo e estou segura de que estamos así un pouco en petit comité, eu, por exemplo, estou sentada á mesa con tres grandes amigos, algúns de hai máis tempo do que quero lembrarme, en realidade me gustaría intentar comezar dicindo si o título da mesa redonda realmente, se argumentamos, se usamos probas, vale ou non vale. A nosa mesa redonda se titula Experiencias de profesorado de secundaria de Galicia sobre razoamento científico. Eu podería presentar, por exemplo, a Manuel Vicente, que se dedica ao xornalismo científico, todos coñecemos ademais os seus programas, podía presentar a Andrés San Juan, profesor da Universidade de Vigo, e podería presentar a Juan Ramón Gallastegui como profesor asociado do Departamento de Didáctica de Ciencias da Universidade de Santiago. Secundaria? Non hai. Temos datos, pero non hai. Pero podemos e aprendemos así que necesitamos ver máis datos. Entón, podemos recordar, por exemplo, que Andrés San Juan era profesor de secundaria e, ademais, cando era profesor de secundaria, se dedicaba a facer estas cousas que él agora lle gusta decir que a ver si sirven para algo, pero que en realidade deberíamos de contarlle a todos os nosos compañeiros, profesores universitarios e profesoras, para que se dedicaran a facelo. Tamén poderíamos decir que Juan Ramón Gallastegui, ademais de ser profesor asociado da Universidade de Santiago, é profesor de secundaria. E neste momento, aí estamos, verdade? Ben, e, aínda que de Manuel Vicente non vamos a poder decir que se xa profesor de secundaria, sí que vamos a poder decir que é unha persoa, por exemplo, moi interesada en que ese rango de idade que corresponde a secundaria, pola parte que lle toca, sexa quen de comprender esa divulgación da ciencia que el realiza. Entón, bueno, xa vamos gañando outros datos a maiores. Están aquí, en principio, vamos a ver se cumpren, para falar, ademais, de cuestións relacionadas con como utilizan eles ese pensamento crítico, como utilizan eles o razoamento e como utilizan eles a argumentación para traballar, por exemplo, nas súas aulas, un tema tan interesante como é que facemos ca pseudociencia. Entón, a pregunta fundamental que lles vou facer é deixalos ir de partida. Pero si tamén deixarlles xa unhas cantas minas no camiño, se vos parece ben. Porque a estas alturas, todos os que estamos sentados aquí, sabemos que iso da pseudociencia, podemos poñernos moi serios e moi serias e todos decimos inmediatamente pseudociencia. Non, por favor, todos aquí somos de ciencias, non creemos en nada deso. Pero na realidade non é así. A pseudociencia nos rodea por todas partes. Eu teño compañeiros e compañeras de universidade que un día os tes e están aí con un tratamento homeopático e te dice, isto me dá un resultado maravilloso. E ti te quedas mirando. E dices, o vou levar a clase de Juan Ramón Gallastegui. Vale? Ou, por exemplo, tamén temos moitísima xente que, a pesar de todo eso, que non mira todos os días, a ver que me toca, que son Saxitario, como bote o día. Ou, por exemplo, quen non se deleita moitas veces con esas supersticións tan interesantes e que nun principio parece que tiñan, verdad, así como unha certa base científica. Todos eses elementos que nos rodean e que están todos os días por todas partes e que eu, de verdade, estes días, cando estaba pensando que iba a facer convosco, decía, pero bueno, por que sigue habendo tanta por todas partes? E entón leín algo que me parecía moi interesante e é a pseudociencia colma necesidades emocionais poderosas que a ciencia deixa insatisfeitas. É certo, eu vou vella. Se podo comprar unha crema con ADN, que me resolva este problema, desgraciadamente, se non teño moi claros todos os datos que teño que empregar, como diríamos, nós temos na pseudociencia varias posibilidades de público. Temos os crentes natos. Na pseudociencia hai crentes natos. Todos os tenta convencernos.
Logo temos algo moi típico do noso país, que temos os por si acaso. Non sei se funcionará, pero por si acaso. E logo, finalmente, temos algo que, desgraciadamente, a pseudociencia está utilizando moito nos últimos tempos e que eu creo que é esa mina que tamén vos vou a lanzar agora, que é a situación desesperada. Cando nada funciona, moitas veces a pseudociencia aproveitase. Entón, dentro de todo esa amalgama de personalidades diferentes e de públicos diferentes, bueno, nos queda unha responsabilidade, vos queda unha responsabilidade como docentes e a min tamén, non? Que, pois, que facer? Entón, vamos a ver aquí que nos conten a historia de como traballan, como foron capaces de levar a aula temas deste estilo e como, ademais, nun intento, non sei se o conseguiremos, pero vamos, se alguén pode facer algo por crear unha cidadanía crítica é a educación. Se non, xa non sei quen vai poder conseguilo. Eu digo eu que procedo da política. Pero, bueno, é así, eu creo moito niso. Entón, polo tanto, se vos parece ben, vamos a empezar con Juan Ramón Gallastegui, que nos vai falar dunha práctica que les realizan e como realmente un profesor consciente das necesidades dos seus futuros cidadáns. Pido colaboración para pasar as diapositivas, espero especial, porque están en económico, pero sobre eu trouxe o maletín de Mary Poppins, que entón vai levar un poquinho de tempo sacar aquí pensadillos, vale? E aprendí de mano. Vale, os que sodes de ciencias, vos terá conocido, este é un matraca forado para resolucións, estes unha biblioteca, tubos de ensayo, con agua. Teño que usar o micro? Sí. Vale, vale. Sí, bueno, pero por ahora... Vale, por ahora no. Bueno. Y, bueno. Como esto é vídeo e un material resistente, non vou usar material de laboratorio, vale? Bueno, encantoume seguir tarde, pero porque unha das preguntas que facía José Otero, mirade, se son optimista, que creo que teño a resposta, é dicir, sí, con esta sinxela práctica creo que é un exemplo de como a ciencia de secundaria pode servir para razonar sobre unha cuestión sociocientífica e chegar a mellor, chegar a solución. A esquerda temos un tópico, un contido clásico de ciencias, non? Disolución. Disolución se está desde primaria, por suposto a nivel cualitativo, mezclas e disolucións, en secundaria xa cuantitativo, en terceiro de eso xa se estudia a concentración, bacharelato é, digamos, o sitio clave para preparar disolucións de concentracións, molaridade, etc. Na selectividade é unha pregunta recurrente, como prepararías disolucións? Ben, pois entón eu vou preparar unhas disolucións. Vou falar ahora todo xunto para non ter que ter gas normal. Entón, o reactivo escollido é permanganato de potasio, un reactivo que se usa moito no laboratorio e tamén se usa para outras cousas. Eu comprara unha vez, por exemplo, para curar unha afección de plantas de un fungo. Ben, e ten unha cousa que me interesa moito que é moi coloreado, é dicir, mancha moito, de modo que unha gotiña de permanganato vese moi ben. Ben, entón vou preparar unha serie de solucións, vale? Deixo o micrófono. Diluir 100 veces. Para ello, collo unha pipeta, non trouxen o aspirador automático, por favor, como sempre. Boto, isto é unha placa forado, e agora estamos de auga hasta, vale, hasta os 100 mililitros. A primeira, sabedes que era un viño de vino, era unha cousa tremendamente coloreada, e esta, desde aí, non se apreciaba moito, pero sigue a ser moi coloreada, pero non pasa nada.
camiño, engadir as últimas gota a gota, pero, bueno, máis ou menos, saindo bastante bien. Bueno, ben, agora habería que homoxeneizar, de acordo? E entón temos aquí unha disolución de permanganato de potasio que de concentración, pois esta é 0,5 molar, agora podemos pasar a seguinte. Vale, esta sería non está aí, non está numerada, sería número 0, 0,5 molar, dividimos en veces, pois dividimos por 0, vale? Sería o número 1, 0,005 molar. De acordo? Ben, isto o fixen con material pipeta e matar. Para o que vou facer agora, que é unha serie delas, podemos facer máis rápido. Entón, en vez de tanta auga e tanto cacharro, collemos un tubo de ensayo, botamos 10 mililitros de auga, 10, e con un material adecuado, por exemplo, unha xiringa destas, que podemos medir 0,1 mililitros, pois botámoslle desta disolución, e entón temos a mesma disolución, pero en tubo de ensayo. De acordo, de acordo. Mais ou menos, non sei que tal se ve a cor, pero é tal. Vale. Podíamoslo facer tamén cos remedios, cos batatas aforados, pero é máis gasto de solvente e é máis farroso e menos transportable para ver a posibilidad de cultura galega. Entón, eu decidí facer o tubo de ensayo. E xa para aforar o seu traballo, xa o temos feito, vale? Entón, aquí temos nestes tubos de ensayo. O primeiro é a disolución original, 0,5 molar. A segunda é esa número 1. A outra é facer o mesmo coa número 1 dividido en 100 veces. Aquí xa casi non se ve nada. Aquí non pode chegar a ver. Entón, se fose blanca a camisa, vende unha certa tonalidade. Esa viña. Vale, tonalidade. E despois, isto volvemos a facer outra vez, e xa cos ollos non se ve, pero un químico experto sí que tocaría, ou unha química, os do CSI, e así sucesivamente, vale? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 dixen seguidos e despois dimos salto hasta o 15. E están aí recollidas, vale? Isto é clase de terceiro de eso, son vos, vale? As ciencias utilizamos con moita frecuencia a notación científica, potencias de 10, para non escribir tantos temas, vale? E entón, 10 elevado a menos, xa vedes, a partir das 6, xa só está en potencia de 10 elevado a menos 13, menos 15, menos 17, menos 19, e a partir de aí, ao chegar a 11, xa vedes que o 5 por elevado a menos 23 o fixen intermedio, porque as matemáticas aceptan todo, pero aí estamos xa en números que sabemos que a materia discreta, hai átomos e moléculas, então a partir de aí xa estamos en que ou hai ou non hai. É como tanto por cento dos alumnos. O 1% dos alumnos estudia vale, pero se tes 20, o 1%, ou tes alumno ou non tes alumno, vale? Aí xa non vale, xa os números por debaixo das entidades. Vale, pasamos. Isto hasta ahora foi química. Pero entón agora entramos con a homeopatía. Vale, a homeopatía a inventou Samuel Hahnemann en 1796, que la e a homeopatía basease fundamentalmente en dos principios. O similar cura o similar, é dicir, hai unha sustancia, non sei se te estou dando un pouco mellor o micrófono. Oye, se unha sustancia, por exemplo, produce dor de cabeza, entón, esa sustancia moi diluída, serviría para curar a dor de cabeza. Vale? Entón, ese é o principio, similar, cura o similar. E o seguinte, o outro, a potencia de efectos mediante dilucións sucesivas. Algo un pouco que choca. Canto máis diluída sexa unha disolución, máis efectos curativos produce. Vale? Montro que vos pensades, non sería esta a que se a bebo produza máis efectos, senón que sería, por suposto, esta. Vale? Esta sería. Ben, este frasco que pensades que era permanganato de potasio, para un homeópata é calium permanganicum.
tipo Harry Potter, en latín xa sona máis de experto. Pero existe, é certo, existe no panorama. E en vez de ser unha disolución 0,5 molar, é unha tintura NAI, vale? As tinturas NAI poden ser de orixe mineral, vegetal ou animal. En este caso é de orixe mineral, tintura NAI. Ben? E as disolucións, creo que podemos pasar, pasa unha porfa. Vale, en vez de chamarlle como diluín a tintura NAI 100 veces, é centesimal, C de centesimal. Se fose 10, era X, número romano de 10 veces, non? Pero como é 100 veces, diluín 100 veces sempre, pois é unha C. Un C que diluín 100 veces, 2C e que diluín 2 veces 100 veces. Pois esa, 100% 10.000. E así sucesivamente. 3C, 4C, 5C, etc. Vale. Ben, estas son as disolucións homeopáticas, vale? Pasamos. Ben, entón agora é donde alumnos de terceiro poden criticar a homeopatía? Sí. Actividades clásicas de terceiro. Calcula o número de ións permanganato que haberá nun mililitro de disolución 10C. Esta de aquí. Vale, en esta disolución calcula cantos ións permanganato hai. O poden calcular. E canto lle sale? Se o fan ben, 3,01. Vale. Eso sale na calculadora. Se son vos alumnos, dirán 3, ou probablemente 3. Ou se tivemos sorte 3, porque claro, en tanta manipulación, algún dos 3 pudo, como os negritos pudo ter quedado polo camino. Vale. Pero se xa preguntáramos da 11, na 11 xa non hai ningún. Vale. Apartado B. Cantos litros da dilución 15C desta? Problema de terceiro de eso, cando salen ben. Se non, de bacharelato. Cantos litros desta disolución fan falla para que atopen un ión permanganato, un único? Solución, 3,3 millóns de litros, vale? Necesitamos 3,3 millóns de litros para atopar un ión, vale? C, podes dar algunha razón para que teña algún efecto unha disolución en que non hai principio activo? Hasta ahora ningún foi capaz de dar ninguna razón, vale? Non? E máis, sorpréndense, vale? Sorpréndense. Pasamos. Pero en este negocio hai xente moi boa no lado oscuro. Entón, Luc Montagnier é Premio Nobel de Medicina. E entón, Luc Montagnier dixo, nunha entrevista en El País, porque Luc Montagnier sí que sabe, Dalton sí que sabe Avogadro, sí que sabe todas estas cousas, sabe que non hai nada. Pero entón di que a auga ten memoria. Vale? A auga ten memoria. Entón, a auga é certo, aquí non hai nada. Pero esta disolución recorda que cando estaba en este estado estuvo en contacto co permanganato e, por tanto, quédalle algo, vale? Bueno, pois seguimos. Actividade. Se a auga conserva a memoria. Algúnha razón para que só conserva a memoria dos preparados homeopáticos ou conservaría a memoria de todo? Incluído de algunhas porquerías que algún está pensando, vale? Pois claro, esta é reducción ao absurdo. Sí, pois os rapaces din carai. Pois claro, é que parece unha cousa absurda, non? Podemos seguir? Sí, xa está. Sigue. Non, es que esta non, perdón, vale. Ben, outra pregunta. Imagínate que acabas a secundaria e traballas como técnico de sanidade e consumo, control de calidade. Entón, tens que analizar, vas a unha farmacia e pides 15C de permanganato. Vale, analiza que foi feita correctamente. Pois ou a biches facer como é aburrido, ou senón aquí, como non atopas nada, non tes maneira de saber se isto é auga da villa ou é convenientemente preparada desta maneira, vale? Es un dilema. Por suposto, isto fai que deixen de creer na homeopatía, vale? Eu tamén son asociado, tamén, digo, non podería vivir solo sendo asociado. Gracias ao instituto podo vivir mellor. Entón, tamén o fago, o alumnado de magisterio tamén o fan, non? É unha alumna este ano de segundo de magisterio, fai unha práctica, eu adaptas. Entón, esta rapaza, mira que simpática, no terceiro párrafo, di, nun primeiro momento quedas en shock, cando descobres que os medicamentos que crías que eran beneficiosos para a túa saúde non teñen base científica. E despois entusiasmada, di, nun momento parecíame complicado, pero foixe aclarando, a facer a práctica diluindo, isto é moi visual. Eles, de feito, a chegar a terceira, di, isto está ben, porque xa notan que algo raro pasa, xa non ven nada. E claro, xa se aburren despois, cando chegan a 8, din, seguir, xa lles consta que non hai nada. Ben, entón esta queda tan entusiasmada que di, considero que esta práctica se debe facer cos nenos de sexto de primaria, vale? É dicir,
ela esta cousa que lle gustou. Vale, entón eu creo que sí. Isto é por se hai alguén que cree que isto que son mentiras. Esta farmacia que me atopei onte e dixen, mira que ven para mañá unha foto. Nesta farmacia, tus encargos en homeopatía, en menos de 180 minutos. E entonces eu batí o récord porque o fixen, tiña intención de facelo en 10, pero a mellor cheguei a onte. Vale, bueno, isto era a miña... Sí, quita, por supuesto. Bueno, mientras están... Si queres explico porque curan a súa amiga. Exactamente. Eu creo que sí. Agora explícanos por que curan. Compañero desta rapaza tiña, os nenos normalmente non ten ningún declaro. Os de magisterio, este tiña unha irmá ou así que lle funcionaba ben para a garganta. Algún medicamento orgánico, estaba encantado, ¿no? E despois da práctica contou a irmá, e despois díxome, ahora de miña irmá que xa non lle está. Claro. E entón, nas ciencias hai dúas maneiras pola que creamos algo, ¿no? Que encaixen nunha teoría, ¿vale? Nos supoñemos que se quentamos un líquido se evapora, ¿vale? Eso é a teoría. Entón, nos dá un líquido novo, se se quenta e se evapora, decimos, de acordo, unha medida xa basta. Se non encaixa nunha teoría, se nos intentamos un líquido, se solidifica. Amigo, iso vai en contra de casi todo. Tesmo que demostrar moi ben, ¿vale? Entón, a homeopatía ten algún principio teórico en que agarrarse? É dicir, non, ¿vale? Non ten nada. E segundo, funciona? Pois tampouco. Entón, aos nenos, podeselle contar como son os ensaios clínicos. Os ensaios clínicos fanse como se fan e nos ensaios clínicos nunca se demostrou que a homeopatía curara máis do efecto placebo, ¿vale? O de sana, cuiño de ra... Bueno, xa estás? Sí. Bueno, sí. Conta algo sobre a suposición. Sobre a suposición que hai que cumplir. Teño máis tempo. Sí, hai que dinamizar, efectivamente, hai que sacudilo tamén. Unha disculpa que podería poñer un homeopático, un médico homeopático, é que, claro, isto non funciona porque non se fixo a succión. A succión é unha especie de movimento que se golpea. Eso é. Bueno, explica o ti. No. É que teño que poñer o chile. Vale, sí, claro. Estos son libros de verdade. Este el médico homeópata, ¿vale? Sí, ten que ser a Biblia. El médico homeópata, bueno. Y este es el... Me avisas cuando acabas, ¿eh? Sí. Terapéutica homeopática, ¿vale? Es de 1830 y pico. Yo espero que mi médico tenga libros más actualizados. Hai pouco viña un home que loitou contra a homeopatía esta extenuación e medio perdeu a batalla no Reino Unido, ¿vale? Decía que o seu primeiro interese foi totalmente honrado, porque o que trataba era de analizar científicamente os impoñedores de mans. Parece que nos hospitais do Reino Unido había impoñedores de mans que sanaban, pagados por Seguridade Social. E entón ele dixo, bueno, como facemos un ensaio clínico cos impoñedores de mans? E ocorreu, sí, claro, como hai que facerlo? Mira, collemos actores que fagan como que impoñen as mans, pero non son auténticos, ¿vale? Pero eles fan como que. Como é isto? Entón, resulta que analizando os efectos dos auténticos impoñedores de mans e dos actores que imitaban, non atoparon diferencias, é dicir, curaban tan ben os actores contratados como os impoñedores de mans. Por suposto, o Colexio de Impoñedores de Mans deu a solución. É que os actores tiñan poderes. O sea que na loita esta sempre hai unha solución a outra. Que cambio o lago. Bueno, moitas gracias á coordinadora de a xornada por terme invitado aquí, o cual eu agradezco profundamente, e tamén as palabras de Ángela. Como temos pouco tempo, pois eu vou a continuar xa directamente.
Chameille esta pequena intervención Maxia e Ciencia, como acabamos de falar, bueno, vou a falar da maxia do profano e o portentoso, o caso de Victor Noir, ou algo parecido, non sei francés, a maxia, o caso da maxia e a mafia, e o caso de Semmelweis e as febres puerperales. O demais supoño que non hai. A maxia do profano e o portentoso é a historia de como se monta un mito en tempos recientes. Un mito máxico, como que irá de chamarlle, unha superstición, calquera dos nombres sería aplicado, pero que ten a ventaxa de ter os requerimentos que algúns antropólogos, por exemplo, achacan o que é a definición, achacan ou pensan que é pertinente para o que é unha práctica máxica ou unha maxia, ou un pensamento máxico, que todo pense lo mismo. Victor Noir, esta é a lápida que hai no cementerio de París, e sobre a lápida, digo, sobre a tumba, está a lápida que fixo un artista. Victor Noir morreu aos 22 anos por un tiro, sin comelo nin bebelo, e parece ser que tiña un pensamento máis ou menos revolucionario, no ano 1870. Pouco despois de morrer, o mata sin querer, parece ser, pero cando iba como padriño xunto con outro compañeiro que escribía nun diario, iban a pedirlle a un sobriño de Napoleón III que foi, en fin, que tiña que arreglar as cousas con a persona a cual representaba. Parece ser que hubo unhas palabras e o primo de Napoleón III pegoulle un tiro. Este tiña 22 anos, por iso digo que sin comelo nin bebelo, porque él simplemente iba con outro amigo para ver cuáles eran as condicións de facer o duelo por un quitamallá esas pajas. Muere, e recordar que en el año 1870, pouco despois, hai unha guerra destas intraeuropeas, e pouco despois, en el año 71, la Comuna de París. Cuando llegan el agua a sus cauces, lo que se pretende es hacerle una estatua, se la encargan a un artista y el artista decide hacer esto que está aquí. ¿Qué es lo más destacado? Pues lo más destacado es que él la pone en posición yacente, en donde se puede ver el sombrero, es como si acabara de caerse, el sombrero es importante, lo vamos a ver a continuación, y tiene una peculiaridad, y es que tiene pues un miembro, en principio, en erección. No se sabe si el artista cogió, el artista que lo hizo, pensó que era lo pertinente o lo que sea. El caso es, está en una posición erecta. Y se pueden ver algunas características. Esto está relativamente brillante, de la misma manera que lo están los labios, a veces también un poco la nariz, también las puntas de los zapatos, un elemento también masculino por antonomasia, y normalmente se suele encontrar esta estatua yacente con flores en distintas posiciones, pero la idea era que estuviera en el sombrero. ¿Y esto qué tendrá que ver? Pues esto tiene que ver, bueno, aquí os cuento la historia, pero no más de lo que quiero. Esto tiene que ver porque en un momento determinado se hace la estatua, se llevan allí los restos y empieza a haber un mito que consistía en que no se sabe quién lo comienza a difundir, tampouco se sabe cando nace. O caso é que si se bica a estatua nos beizos ou se bica ou roza a súa bragueta e se coloca unha flor no sombreiro, aumenta a fertilidade da persoa, muller, en este caso tocadora, axuda a levar unha vida sexual feliz e, según algunhas versións, se consigue un home antes dun ano. Non di que calidade de home ten, pero dá. O sea, isto significa que a partir de un momento empeza a ir mulleres, a veces solas, a veces acompañadas, con o home que vai a ser o seu marido ou non, e se xenera unha mitoloxía. Presenta as características típicas do pensamento máxico, pero se sigue utilizando. Se vades alí, os comentarios habituales, eu como non entendo francés non sabía o que decían, pero
leí un informe deste artículo en Cubo, decía, os comentarios de xente á beira da sepultura non varían moito. Que vergoña, din elas, e iso é unha mentira, replican eles, sin comentarios. En 2004, levantouse unha cerca ao redor da estatua para evitar que o personal seguira facendo esas tonterías. Pero hubo un movimento periodístico que unha manifestación total, retiraron a cerca e é no que estamos. Aquí o tedes, isto xa está visto, e aquí tedes outra perspectiva. Aquí unha señorita, señora, non se sabe, haciendo lo que se supone que tiene que hacer. Fijaros que en el sombrero está precisamente las flores, está cumpliendo el rito típico. Otra, cumpliendo otro mito, y no pongo muchas más. Aquí se ve cómo la nariz y los labios están precisamente de un color distinto, porque esto es de bronce, está oxidado en la mayoría, pero en los sitios donde hay frotamiento, o bicamiento, o que sea, pues se nota que está usado. ¿Qué tipo de situación nos lleva a esto? Pues, si uno estudia lo que es la magia, e eu penso que é unha das características que habería que ensinar tamén, que é a magia para reconocela, para reconocer o pensamento máxico que seguimos tendo nas sociedades. Nun primeiro momento, os antropólogos, Fraser á cabeza, fai 2 tomos, logo 3, chega hasta 12 tomos estudando este tipo de cousas. Ao final, se fai un resumen expurgado, que era a edición que había hasta hai un par de anos, e agora podedes ter un resumen de os 12 volúmenes, que é bastante interesante, non ten nada que ver co anterior, que era un peñazo. Esta última edición de La Rama Dorada de Fraser se pode ler, é moi agradable. Eu lle paso algunhas cousas a estudiantes adultos que lle dou, capítulo 1, que ustedes tamén en internet, por aí, buscade e aparecerá, e plantexa que son as características da magia. El plantexa 2, pero que prácticamente os máis dos investigadores tamén as consideran. E, por tanto, vou a pasar a decilo. Era iso que ti me preguntabas antes, non? Moi ben. A magia ou feitizo podes entender como o uso de rituais, símbolos, accións, xestos e linguaxe co obxectivo de producir resultados contrarios ás leixes naturais. É dicir, que a fin de explotar supostas forzas sobrenaturais. Segundo Stevens, un antropólogo, o pensamento máxico implica varios elementos, entre eles unha creenza na interconexión de todas as cousas a través de forzas e poderes que trascenden conexións tanto físicas como espirituales. Non hai argumentación ninguna, é así, eso que creen, punto. O pensamento máxico inviste de poderes e forzas especiais moitas cousas que son vistas como símbolos. Según Phillips, a gran maioría das persoas do mundo cree que existen conexións reais entre o símbolo e o que el representa, e que un poder real é potencialmente mensurable, flúe entre eles. É dicir, é como unha especie de fluido que conecta cousas distintas entre sí, pero non solamente cousas físicas, sino incluso símbolos con cousas físicas. Me explico? Vale. Un dos principios do pensamento máxico é a idea de que as cousas que se parecen, principio de semellanza, o recorda a homeopatía, non? De feito, se chama magia homeopática. Están conectados casualmente de alguna maneira, cousas que se parecen, que se asemellan. Algo así como unha especie de fluido máxico que as une e que permite que actuar sobre unha delas incide sobre outra. Outro principio guía a creencia de que as cousas que estiveron en contacto físico ou en asociación espacial ou temporal con outras cousas reteñen unha conexión aínda tras seren separadas. É dicir, reteñen parte do fluido máxico original. Estos principios son extraídos de toda unha serie de rituais que presentaban os povos chamados primitivos e moitas prácticas que chegan hasta nosos días de todas as culturas. Algúns autores fan algunhas variantes, pero en esencia estes 2 principios, se queredes 3, o principio de semellanza ou homeopático e o principio de asociación ou de contacto entre obxectos que se parecen ou non,
está presente en prácticamente todas as maxias que queirades botarlle, excepto nunha maxia que todos sabedes e utilizada de vez en cando para divertirse, que é a maxia, non ollo nada, blanca. A maxia blanca, os ilusionistas, os mentalistas. Ah, que, sí, non? Ou non se pode preguntar ao público? Bueno, porque isto é unha clase activa, non é? Bueno, non me entreteño. Alcott fala un pouco máis do que é o pensamento máxico, é un psicólogo. El di, o pensamento máxico interpreta dous sucesos que ocurren próximos como se un tivese causado, como se un fora causado por outro. Por exemplo, se unha persona, sigo literalmente para non falar máis, se unha persona considera que cruzar dous dedos trae sorte, esa persona asocia o acto subseguinte, que ele considerará de boa sorte, porque se é de mala non o considerará como un nexo causal con ter cruzado os dedos, e de aí en adiante. Alco señala unha cousa que eu non quero meterme, e é que, debido á nosa conformación neurobiolóxica, e que a ciencia temos votado, somos propensos ao pensamento máxico, e así o pensamento crítico queda miúdo en desventaxa. É dicir, hai uns estudios psicolóxicos que andan a facerse sobre por que os humanos tendemos a pensar este tipo de cousas á primeira. Bueno, aquí nada máis, desto nada máis. Un dos exemplos máis típicos é o caso da maxia que a mafia, que non o vamos a ver, porque sería expoñer como a mafia utilizou o pensamento máxico, por exemplo, para crear reliquias. E fixadevos a historia, antes se decía, se crean reliquias e hai 7 ou 10 ou 20 ou 30, eso está estudiado, ou 30 trozos de crucis. Sí, e en Oviedo hai el prepucio del Niño Jesús, ou un trozo, ou un cacho, ou en varios sitios. Pero o que a mafia fixo, a mafia siciliana, foi utilizar os principios tamén máxicos. Non é certo que foran reproducións ao albur. Non. Todas as reliquias que fixo a mafia dende o século XIX hasta a actualidade son reliquias utilizando conceptos básicos. É dicir, o cura bendice todas aquel contacto con unha madeira, é así, que ten que ser reliquia original, que era supostamente do Calvario. E entón se poden facer 20, 30 ou 20.000. Os medallós, 3/4 do mismo, medallós tocados polo santo Pío, que foi un invento da mafia. Eu nunca sabía por que miña nai poñía ali o San Pío, e parece que foi un montaxe económico da mafia siciliana. Me enterei hai 7 anos de que esa historia. Ben, a mafia utiliza precisamente pensamento máxico que ten a maioría do personal e que de alguma maneira nos gusta pensar que o que está en contacto con alguén ou con algo pois se transmite unha especie de forza ou de fluido ou o que sexa. Acríticamente, efectivamente. Hai que saber eso para poder ver por onde se dá polo sano. E falo algo do Semmelweis ou xa vou pasado? Eu creo que vas pasado. Vamos a dar a palabra a Manuel Vicente. O caso de Semmelweis era para utilizar unha argumentación modus tollens, pero se acaso interesa, o falamos despois. Despois falamos. Vale. Hola, moi boas tardes. Moitas grazas por invitarme a esta mesa. Como ben dixo Ángela, a miña relación coa secundaria, que eu fixen secundaria. O que sí é certo é que, bueno, eu levo un programa de divulgación científica na Radio Galega que se chama Efervesciencia, que o noso público está pensado para un público a partir de 14 anos, público adulto, ou seja, que me entran dentro do rango do público o que quero chegar, que tamén sí é certo que me consta que algúns dos seguidores máis fiéis que teño son profesores de instituto que utilizan o programa como material didáctico e coido que algúns alumnos o teñen que sufrir. Entón, bueno, aí hai unha relación. Tamén, a hora de facer o programa, sí é certo que para min o profesorado, especialmente o profesorado de secundaria, para min é unha fonte importante para poder levar contidos vos e de calidade de divulgación científica e leválo ao medio de comunicación. Porque sí que hai moitas iniciativas
que se fan, que para min mesmamente son moi aproveitables. Eu quería contarvos algunhas ideas, algunhas cousas, por se poden ser de interese. Un pouquiño, desde o punto de vista que o podo ver eu non traballo con rapaces de secundaria, pero si traballo facendo divulgación científica, cultura científica, a sociedade, os que por algún momento tamén pasaron por secundaria e logo se convirten en cidadáns. E logo a partir de aí unhas reflexións de como intento facer eu e que penso que estamos conseguindo, que o mellor vai pola liña que antes plantexaba Ramón Cid. Entonces, a idea que temos nun programa de divulgación científica, de cultura científica, é ir un pouco máis alá de que moitas veces nos medios de comunicación hai unha certa tiranía pola noticia, pola nova, e nós queremos repousar esas cousas e traballar o concepto de cultura científica e temos cada semana invitados, investigadores, contamos unha chea de cousas, pero o que ven aquí a conto é que ao longo das cousas que imos facendo si hai unhas certas cargas de profundidade que intentamos facer chegar a xente que nos escoita. Quer dicir, que o mellor nun programa non contamos, pero hai cousas que queremos meter por atrás. Unha delas ten relación precisamente con isto que estamos a falar esta tarde, co pensamento crítico e como chegar a ese pensamento crítico. De feito, se damos cobertura ao que é movimento escéptico, e se facemos, elevamos cousas moitas veces directamente, cousas como estas, ou mellor, homeopatía, estas cousas, pero outras cousas que eu coido que é importante transmitir é como se fai a ciencia, cales son os procesos reais de como se fai a ciencia, porque un dos problemas que eu coido que hai a nivel da cidadanía, non sei se pasa co alumnado, é unha idealización da ciencia, no sentido de que está feita por superheróis e xente que está máis alá de calquera cousa, e a ciencia é como se fose algo alleo a este mundo. E entonces non pode ser crítico sobre unha noticia ou discriminar que é ciencia que non é ciencia se non coñeces un pouco como se fai e como chega. Eu vou dar un exemplo, un par de exemplos de cousas que tratamos moi recentemente, nas 2-3 últimas semanas. Nun programa que iniciamos hai 2 semanas, un artigo que saíra nunha revista de bioloxía das boas, que é Current Biology, e o artigo decía o seguinte, era a primeira demostración, según rezaba no abstract do artículo, onde se demostraba que existía un ritmo circadiano lunar. Quere dicir que a Lúa afectaba a calidade dos nosos sonos. E para iso presentaban un estudio feito aparentemente en condicións de laboratorio, no que se explicaba que cando a Lúa estaba chea, pois que tardabas 20 minutos máis en alcanzar o sono e que dormías peor. Metodolóxicamente estaba ben feito, era un grupo, vamos a ver, non era un charlatán, era un grupo de investigación, cronobioloxía, e aparentemente, pois unha publicación seria. De feito, cando saíra este traballo científico, saíu moitos medios de comunicación, onde a Lúa afecta o sono. Obviamente, se temos un sentido crítico, poderemos ver que parece unha cousa rara, non? Parece unha cousa rara porque sabemos que nós no programa temos falado moitas veces que a Lúa non influe, por exemplo, nos partos, que está máis que visto. Por que se publica isto? Que pasa aí? Ten razón? Non ten razón? Que pasa? Claro, a historia é o seguimento do que pasou aí. Houve esa publicación, pero uns meses despois, na mesma publicación, houve un traballo que facía esa mesma pregunta, pero desde outro punto de vista. Dixeron, vale, que pasa aquí? A mostraxe. A mostraxe eran 30 persoas. Era unha afirmación moi categórica cunha mostraxe moi reducida. Entón, unha xente do Max Planck o que fixeron foi unha metaanálisis de datos que eles tiñan aplicando estas condicións, pero en vez de con 30, con 200.000. Obviamente non atoparon ninguna relación. Sin embargo, curioso que este artículo se titulaba sesgo de publicación. Falaba do sesgo de publicación que é unha cousa que, ao mellor, se queremos ter un coñecemento de como funciona a ciencia, como separar a palla do que non é, que pasaba aí? Que todos os grupos de investigación, porque eles colleron investigacións que non estaban publicadas, pero que había os datos, pero ti non podes ir a unha revista científica e dicir, mira, es que acabo de facer un estudio sobre se influe a Lúa no sono e me sei que non. E te van a dicir, evidente, para que vamos a publicar eso? E, obviamente, eso non se publica. Pero, claro,
sí pode haber un efecto debido a reacciones de azar, sobre todo con mostrases moi pequenas, que atopes ese efecto, pero porque tes unha componente de azar, sobre todo reducir a mostra. Ti levas eso á revista e se publica. Entonces, claro, se ti ves o corpo das cousas publicadas, as cousas non publicadas, este é o que aparece e está publicado e os restos con estudios con 200.000 pacientes non atopas correlación. Entonces, hai unha cousa que pasa na ciencia, que é o sesgo de publicación. Entón, nós o que intentamos facer no programa de radio é introducir esta serie de ideas e de conceptos con casos prácticos un poquinho para axudar a dar ferramentas críticas para poder analizar todo isto. Que son ferramentas que eu, das cousas que eu vexo moitas cousas que se fan, por exemplo, en secundaria, que ti ves e dices, isto habría que facelo tamén cos adultos. O sea, decir, digamos que pasa? Que pasa aí? Entonces, bueno, pues é unha das cousas que nos intentamos dar un poquinho. Un par de ideas máis. Por exemplo, claro, os que fai algo nun dos medios é ter interacción co público. Nos temos algo de interacción a través das redes sociais, pero non moita. Pero eu onde teño esa interacción e unha información moi valiosa é que nalgúns programas, de cando en cando, saio co micro á rúa e pregunto sobre o tema. Pregunto sobre o tema, xente na rúa, sobre o tema do investigador que temos e, a partir de aí, pois, para construir unha cousa pois simpática para poñer. Pero a mí me dá moita información ahora reflexionando de que pasa aquí. Entonces, cando saís á rúa, pois mellor lle faz unha pregunta. Mira, hai un investigador na Universidade de Santiago que está facendo unha investigación nunha cousa que se chama materiales termoeléctricos que lle deron 1 millón de euros para experimentar nesto. Ti lle darías 1 millón de euros? Entón, claro, a xente se queda e fai a súa reflexión de por que sí, por que non. Teño que saber que o que me acontece moitas veces é que eu lles pregunto, pero logo é a xente que me pregunta a min, contame a mí agora isto. Outra cosa que detecto é unha cosa que pensando eu que lle chamo a síndrome de Asterix e os godos. Non sei se coñecedes Asterix, cando van a Alemania non entenden o idioma. Entón, a premisa é, procura non entender, procura non saber, non te preocupes. E eu a veces o que atopo é unha actitude ante a ciencia que non quero complicarme. Isto me parece moi complicado, non vou pensar. Non vou facer ese esforzo para pensar se o que me estás dicindo é ou non é. E a veces a sensación que me dá é que unha condición previa de pensamento crítico, antes de aplicar pensamento crítico, é querer aplicalo. O sea, é dicir, é como se traballa a actitude ante a ciencia. Entón, coido que o mellor do paso da secundaria, o que debería de quedar como mínimo, como residuo, é unha actitude aberta, non digo positiva, non digo aberta cara a ciencia. Vale, entonces, un pouco esa reflexión que saio da interacción coa xente. E logo, por exemplo, outra cousa curiosa, por exemplo, cando nos tocou preguntar sobre o tema da homeopatía, outra reflexión é, buscando a xente que fose consumidora habitual de homeopatía, pois me atopei con unhas rapazas moi amables que me contestaron. Entón, eu lle facía preguntas de e por que pensas que funciona? E iba preguntas, eu sabía a onde iban esas preguntas. Entón, claro, de repente se deron conta, por as preguntas que eu lle estaba facendo, de que, estou recoñecendo a miña absoluta ignorancia sobre o que estou tomando e estou quedando fatal diante de todo o mundo. De feito, claro, hasta a mí me deron un poquinho de pena, porque eran moi amables e me estaban dicindo, bueno, escoita o programa e xa verás o que pasa. E aí, si é certo que, polo menos, eu penso que con adultos hai un efecto a hora de explicar estas cousas, que, claro, se ti és consumidor de homeopatía e te din que realmente non existe e te estás tomando auga e te estás tirando cos cartos, a reacción que pode ter, que de feito ten moita xente, é que me estás chamando imbécil. Me estás chamando imbécil, entonces voume pechar. E ese é un risco que existe. É dicir, claro, a sorte que teñen os alumnos de Gallastegui é que teñen tempo e o poden ver e teñen todo ese tempo para poder asimilar e poder cambiar ese chip e poder construir eles. Pero ti cando chegas ou un público adulto que ten as súas ideas preconcebidas, o xeito de que o plantexes e de que podes chegar ao público que non chegues habitualmente é eso. Porque tamén é certo que os públicos, por exemplo, que consumen divulgación científica, o mellor é un núcleo máis pechado de xente. Nos o que queremos é expandilo o máximo posible, porque hai un público que sí temos gañado. É un público procientífico. De feito, nas enquisas de percepción social da ciencia,
se dividen por exemplo, a que fai a FECID, pero noutros lados, dividen o público técnico apuntado un pouco sobre cal é a actitude que teñen para a ciencia, sobre os beneficios e sobre os riscos da ciencia. E hai un grupo o que di que é moi favorable aos beneficios, pero que non valora os riscos, os chaman como os procientíficos entusiásticas. Ese grupo, pois ao mellor xa temos, pero tamén hai que dicir que ao mellor compre facer tamén unha reflexión crítica de criticar procesos ou cosas que pasan na ciencia ou entendelos para poder ter unha visión probablemente máis completa. E que, por eso falaba antes, por exemplo, do exemplo este pequeniño do sesgo de publicación. Entonces, ao mellor outro problema que hai é como construir tamén ese espírito crítico de poder diferenciar o que é ciencia, o que non é ciencia, ou poder incluso establecer un discurso, vou acabando, un discurso crítico, a importancia de que eso tamén se vaya traballando. E remato con unha soa cousa, podría contar moitas máis, como todos que estamos aquí. A importancia tamén de crear debates públicos nos que se poida facer isto e se poidan poñer datos encima da mesa e se poden explicar as cousas, porque moitas veces cando se contan estas cousas se emplea o principio de autoridade, porque isto é científico, é así, e xa está, e o tes que creer así, é dicir, o mellor non hai tempo para explicar, non se explican ben as cousas, entonces, hai unha serie de iniciativas que o mellor coñecedes ou que me gustaría presentar, que falamos ben, como, por exemplo, unha cosa que é regueifas de ciencia, que son debates, precisamente para poñer isto, por exemplo, datos transxénicos, sí ou non, vale, falemos, argumentemos, presentemos evidencias, damos tempo a explicarnos, tomemos o tempo para pensar e para traballar. Bueno, hasta aquí. Disculpade que os... Sí, no, fíjate moi ben. Pero queremos darlle tempo á xente para que vos poda facer preguntas. Despois destas últimas palabras de Manuel Vicente, ademais recortándonos a importancia de traballar a natureza da ciencia, verdade? Que é algo que tamén sempre está na mente, pois abrimos unha quenda de preguntas. Preguntádelle, porque senón van falar. Bueno, intento hacerlo rápido. Si un profesional cree en alguna pseudociencia, como por ejemplo yo voy a considerar que un farmacéutico es un profesional, perdería toda credibilidad para vosotros, es decir, dejaríais de comprar, por ejemplo, en esa farmacia o, desde luego los productos homeopáticos no compraríais, por supuesto. Y si pasa lo mismo con un profesional de vuestro campo, a lo mejor hay algún compañero vuestro de alguna disciplina científica que cree en alguna pseudociencia, pero sigue siendo un experto en la suya. Como no utiliza el método científico, pierde toda credibilidad como científico en todos los campos. Y igual meto la pata porque tampoco soy de ciencias y como leo noticias no utilizo bien el pensamiento crítico. A ver si voy a decir una barbaridad. Creo que la ley de la gravedad ha dejado de existir por las ondas gravitacionales, o por lo menos la ley de la gravedad como yo la estudié en su momento. Entonces, ¿se puede considerar que en su momento la ley de la gravedad era una pseudociencia y ahora se ha eliminado? Y hay gente que habla de homeopatía y de otras pseudociencias que dicen que no se ha llegado a demostrar, pero eso no quiere decir. ¿Cómo rebatir ese argumento? De la homeopatía contesto yo. Yo los pongo a caldo, les digo que muy mal. Tengo familiares farmacéuticos y tal y me enfado con ellos. Esta mañana tuve que comprar en una farmacia que pone fuera homeopatía un medicamento alopático, es decir, con principio activo y efectos secundarios, porque a pesar de mí, porque dije, bueno, no voy a dejar de tomar el medicamento y buscar otra farmacia andando y tal, pero si no yo les hago boicot. Pero a ver, antes del grado, tenían los objetivos de la titulación que los licenciados prepararan productos homeopáticos. Ahora con el grado ya no lo tiene. Había un máster en una universidad en Cataluña, creo que ya no lo hacen. Es decir, los propios farmacéuticos, que no todos son del lado oscuro,
hay el sector que se dejó llevar. Es decir, al final, del que tiene la oficina, que lo que quiere es vender. Entonces, si un señor va por allí y le dice, me da esto, y en gallego se decía aquello de los, mire, mal no creo que me faga. Entonces, efectivamente, el agua mal no te hace. Pero la cosa es, tú vas a un farmacéutico como experto, entonces es imperdonable que te diga que no. Eso es lo que yo contesto. Luego de la física, hay físicos que saben más que yo, pero la ley de la gravedad a pequeña escala sigue funcionando igual. A la velocidad de la luz o con agujeros negros, no, ya es necesario la relatividad y todo eso, ¿no? Pero para que este vaso se caiga, lo que tú estudiaste y yo y estudiamos en la ESO, sigue funcionando perfectamente. Mira, eu se vou a unha farmacia e compro algo homeopático, a verdade é que estuve pensando en comprar un par de produtos. Un deles era unhas píldoras anticonceptivas, para ver se alguén se animaba a jugar a la ruleta rusa, porque las hai, con agua. Tenéis de todos los tipos, ¿no? Pero al final no me animé porque dije, no voy a hablar yo de eso, no traje nada. Pero si yo tuviera que oponerme a todas las personas que de alguna manera creen en pseudociencias en general, tendría que casi enfadarme con medio país, de los que están a mi alrededor, porque es muy frecuente que si no es en una cosa es en otra. Y yo no soy un experto total, conozco unas cuantas cosas, pero claro, si ves una persona de, voy a decir, un área de biología, pero no necesariamente es de la persona, bioquímica, que lleva unas pulseras magnéticas, dice, que yo le acerco el hierro y allí no nada, se cae, o sea que de magnetismo, es magnetismo animal, también es cierto, claro, eso es distinto, ¿no? Mesmer. Yo no podría hablar con esa persona de bioquímica, porque está haciendo y fomentando unas cosas que va en contra de un principio tan elemental que es que cuando te dan una bofetada, cuanto más fuerte sea, el efecto va a ser mayor. Lo sabemos todos, menos los homeópatas. Los homeópatas piensan lo contrario. Que no, tiene que ser una caricia para que se te ponga la cara inflamada, por ejemplo, utilizando su principio, ¿no? Y en otras cosas, hombre, la ley de Newton utiliza una cosa que se llama masas puntuales o algo así. Bueno, aquí hay expertos que saben eso más que yo. En principio hizo falta otra serie de leyes para que donde pones el ojo pusieras la bala, porque si no el tiro parabólico no se cumplía en este planeta Tierra, por ejemplo. Es decir, si ya tienes que controlar el aire, tienes que controlar el viento, etcétera. Mientras que la ley de Newton está para unas condiciones determinadas. A mí se me deixa desintervir. Simplemente unha aclaración. Vamos a ver, o feito de que algo que se consideraba ata ese momento aceptable se considere non aceptable científicamente non significa que sexa pseudociencia, sino todo o contrario. A grande diferencia entre a ciencia e a pseudociencia é que a ciencia sempre está disposta a poñer en cuestión o que sabemos e a pseudociencia sempre pensa que ten a verdade absoluta. Entón, é o contrario, precisamente o que comentabas é unha grande diferencia entre ambas. No, pero foi moi ben. Sí, claro. Nos impartiras ti. Bueno, por continuar un pouco co tema da homeopatía, eu creo que é unha pseudociencia diferente, igual que algunha outra, porque, bueno, comentaba Ángela que, bueno, un dos motivos para creer na pseudociencia é cubrir necesidades insatisfeitas, pero no caso da homeopatía, moita xente cree nela porque, como nesa farmacia de Galeras, de onde creo que quitou Gallastegui, sí, a mí tamén me chamou moita atención, paso miúdo por ali e decidín boicoteala, antes mercaba nela e xa non o farei máis. En moitas farmacias empregan a homeopatía como reclamo. Na praza de Pontevedra de Coruña tamén hai unha farmacia que fai esquina que ao lado de farmacia ten igual de grande homeopatía. Un científico, polo tanto, que venda unha persoa que é colexiada, que ten unha oficina de farmacia porque a Consellería de Sanidade lle concedeu a licencia, ademais, eu creo que para a común da xente é razón máis que suficiente para considerar que é un produto científico, e máis cando se vende coa etiqueta de medicamento. Non? Eu creo que sí que fai falta
que, de alguma maneira, a comunidade científica dea un paso adiante, que faga fronte a ese lobby. Entendo que o gran motivo polo que non hai unha reacción máis clara, non, para denunciar iso, é que se plante, porque non, para min é indignante, non, que se venda como medicamento algo que non o é, non? É certo que nas farmacias tamén se venden cremas anticelulíticas que se chaman culo 10 e que aparecen aí ao lado dun medicamento, pero é que a homeopatía véndese como medicamento. Entón, creo que va máis aló dunha cuestión de querer creer nalgo como unha solución máxica ou como un problema, algo que non se amaña de outra maneira. Mira, a homeopatía a veces mata, pero non por acción, sino por omisión, que é unha cousa que iba a comentar antes. É dicir, hai casos registrados en que unha persona abandona unha terapia chamada oficial ou tradicional, chaman tradicional a medicina moderna e a medicina antigua de 4.000 anos e chaman alternativa. Pero, bueno, para poñer nomes se poñen sempre. Pero hai casos que se teñen dado que son así. Sí, está muy bien. Bueno, habéis dicho cosas muy interesantes, la verdad, los tres, que colocan, a mí me parece, sirven para colocar la enseñanza de la ciencia en un contexto más general, en el sentido de tener en cuenta variables que tradicionalmente no se tenían en cuenta. Por ejemplo, me parece que eres Antonio. Manuel, mencionabas cuestiones como que a veces la gente no quiere saber, y sobre todo en relación con problemas científicos. Digamos, me recordaba un estudio de tipo sociológico que habían hecho en un pueblo no sé dónde, en Inglaterra, en donde los habitantes no estaban interesados en saber cuáles eran los efectos que podían tener las radiaciones producto de una central nuclear que había por allí o las posibles radiaciones en su salud. No querían saber. A mí me parece que variables como esas es interesante tenerlas en cuenta para una educación científica en un contexto más amplio y más eficaz, ¿no? Pero lo que quería preguntar era en relación con lo que estaban, un punto coincidente entre Juan Ramón y Andrés, que me lo recordó cuando Juan Ramón hablaba del experimento que habían hecho sobre la efectividad de imponer las manos en la salud. Claro, eso lleva a plantearse un fenómeno similar pero culturalmente sensible, como es el efecto del pensamiento religioso en las actividades de tipo natural. Me recordó, de hecho, un estudio en donde comprobaron exactamente eso, pero con las oraciones religiosas. Entonces, por una parte, esa mención tuya y la explicación de Andrés sobre características del pensamiento mágico, que a mí me parece que muchas son transponibles al pensamiento religioso. De hecho, lo mencionaste también. Me gustaría preguntaros, ¿veis alguna relación, alguna influencia entre el pensamiento religioso y el pensamiento científico? Como digo, es un tema culturalmente sensible, pero a mí me parece que es natural planteárselo también, ¿no? ¿Los dos o el solo? Manuel quiere hablar. Sí, hay elementos máxicos totalmente. Falamos aí da imposición de mans e, claro, é un elemento máxico. Hai común no ámbito religioso e ámbito pseudociencias. É dicir, realmente o que pasa é un poquinho o noso cerebro dividido, ou isto de decir hai ámbitos nos que aplicamos o razonamiento e outros nos que non. Entonces, é unha cosa que nos pasa. É dicir, e que, por exemplo, cando se preguntaba antes sobre pode ser un bo profesional un farmacéutico que venda homeopatía? Pois aí, bueno, os psicólogos dirían que ten unha disonancia cognitiva, é dicir, ten aí unha parte que, polo que sexa, ou porque dá cartiños, ou polo que sexa, o mellor é un bo profesional no resto da historia, pero ten unha eiva bastante, para min, bastante grave. Eu penso, personalmente, non invalida personalmente, pero a mí me pasa igual que eles, eu me iría a outro lado, vale?
Entonces, a veces, o que pasa que non sabemos levar o pensamento racional, a veces desconectamos. O sea, decir, chegados a que hai ámbitos, pues, o desconectamos. O sea, decir, pero culturalmente, ou vendo o tema religión, tema medios, tema 50.000 cousas. Home, vamos a ver, o fenómeno religioso así globalmente se considera que hai dioses ou dios, o sea, depende do tipo de religión, e que de alguna maneira, polo menos o que din os antropólogos, eu teño leído, non son experto, pero utilizan parte da maxia, pero non toda. De feito, os xudeos foron moi claros en ese sentido, foron os primeiros que distinguiron entre a maxia, os outros, porque non tiñan nada que ver con dioses. O sea, non tiñan nada que ver co seu dios. Esa era a diferencia fundamental. Ahora, no demais, os milagros que son, senón a rotura de leyes por obra de un ente superior, ao cual hai que ganalo. Se fan actividades de tipo ritualístico. O que facía a mafia para que os obispos lle bendeciran as medallas era un tratamento máxico. Sí, religioso, tamén porque eran obispos, pero a historia era porque os fieles querían que os bendecira o obispo, porque o obispo de alguna maneira lle suministraba algo que non tiña, o sea, el agua bendita. El agua bendita, pues es lo mismo. Es un problema de pensamiento mágico. La diferencia fundamental que dicen los que saben más que yo de esto, lo que yo he encontrado es que la diferencia es que los magos, en principio, la magia, el xamanismo, lo que quieras, no tienen dioses, como mucho entes espirituales, pero no necesariamente dioses. En el momento que aparecen los dioses estamos en otro planteamiento. ¿Se ha olvidado la estructura de pensamiento mágico? Pues no. Ahora, no hay leyes, porque cuando hay dioses, los dioses hacen lo que consideran pertinente. Mientras que antes, por eso hay veces en que algunos autores llegan a comentar la antesala de la ciencia más que la religión. Porque en la magia no hay dioses, sino que el mago, el hechicero, el chamán, lo que pretende es controlar la realidad con unas prácticas determinadas y con una ideología, una manera de pensar determinada. Mientras que si hay dioses, ya depende de la voluntad de los dioses. Tú le puedes hacer cosas, pero no está garantizado. Es cierto que dicen los antropólogos que eso garantizó la vida de los chamanes y de los sacerdotes, porque claro, ya no controlaban la naturaleza, era problema de los dioses. Y se zafaban, pero evidentemente cuando yo cuento cosas de estas o los alumnos mayores hacen trabajos, yo procuro distanciarme de la gran cantidad de rutinas supersticiosas y mágicas que hay en Galicia. Es que a poco que tires de la cadena te empiezan a contar o te dicen historias, y yo lo sé. Y eso son pues, una mezcla de fenómenos mágicos, supersticiosos, hechiceriles, mezclado con religión. O sea, es que es así. Y mezclado luego con el curanderismo, yo qué sé, las arregladoras o los arregladores, que funcionan muchas veces, pero en el momento en que te empiezan a dar determinado tipo de rezos y tal, dices, bueno, esto ya es una mezcolanza tal. Pero, como decía mi abuela, que era arregladora, cuando le pregunté, ¿quién te enseñó esto, abuela? Era la mejor del pueblo, cuidado. Pueblo pequeño, pero la mejor. Pero había otras dos. Y me dice, ¿quién nos la iba a enseñar? El practicante en la guerra, un practicante de Ferrol, muy bueno, muy bueno. Y le enseñó por las típicas cosas, las cordaduras, tal. Y ya estaba. Y si no, te mandaba al hospital. Pero quiero decir que en el momento en que tú eso lo mezclas con otro tipo de actividades, con rosarios y tal, no sé qué, ya estamos en la zona religiosa. Entonces, yo creo que eso se puede combatir también, si se quiere. Pero yo te digo, yo estoy en una sociedad que es la ERP. Bueno, ahora tiene un nombre tan largo que no sé decirlo. Hubo una escisión hace unos años en donde había colegas que pensaban que había que ir también a por el fenómeno religioso. Perdón. Esto foi un sinal. Es la corriente. Típico de la magia, el pensamiento mágico que tenemos en la cabeza, la corriente. ¿Pero qué corriente? La corriente que va. No, sí, lo sé. Pero ya me entendéis lo que quiero decir. Y eso lo decimos constantemente, ¿no? No que decimos, es que es de su misma sangre, pues que me la cambien toda, ¿no? Pero que seguimos utilizando un lenguaje arcaico en muchas maneras y que esto es otra de las cosas que pretendéis también, que el lenguaje que utilicemos sea cada vez más cercano a la realidad.
Bueno, ten, Entonces, Cristian. eso es lo que yo veo. Quedan máis preguntas? Cristian. Pues gracias, me interesó, muchas gracias por esta tarde, porque me pareció mucho que pensar, mucho que anotar. Y pues, de un lado, la presentación de Marilar y lo que escuchamos ahora son cosas un poquito distintas, bien claro, porque de un lado tenemos la ciencia como determinante de la verdad, del verdadero y del falso, y en un espacio que no admite la negociación. No van a negociar sobre sus posiciones. Y en el mundo de Marilar hay espacios de negociación porque se trata de como un encuentro entre ciencia y sociedad. Y tengo un montón de preguntas y de cosas, pero pienso que voy a seguir con cosas sobre intervenciones que ya fueron mencionadas. La pregunta sería, ¿cómo explican la resistencia a la ciencia y a la prueba científica? ¿Y por qué se resiste a eso? Y el segundo problema es que, ¿cuál es su público? El público es el público de la escuela y de la universidad. Es decir, yo pienso que la carga de la prueba, en este caso, cae sobre el oponente a la ciencia. Es decir, es el lugar mismo que determina sobre quién debe probar qué. Por ejemplo, acá, acá donde estamos ahora, es uno de esos lugares de verdad y ¿cómo decir? Por defecto, admitimos lo científico como lo verdadero, aun si no podemos hacer las experimentaciones y verificar lo todo. Pero tomemos otro espacio. Participé una vez a un café que hacen en Belo Horizonte, a la brasileña, es decir, con radio, televisión, cantos, todo el mundo invitado y cada uno podía pedir cualquier cosa a los expertos. Y cada uno tenía el mismo derecho, no diría la palabra, porque acá todos tenemos el mismo derecho a la palabra, pero había como un derecho al error, a la divagación, tan como, eso ocurrió otra vez, eso me lo contaron, no lo puedo decir, pero me lo contaron. Ocurrió con un debate sobre algo muy importante ahora con el Zika, que es sobre pienso que es la dengue o algo así. Y el problema, la fiebre, algo, que es una gran campaña nacional y cómo popularizar eso. Para popularizar hay que salir de estos lugares como esto, como la escuela o como la universidad. Es decir, hay gente fuera. Y en este caso, le puedo decir que los expertos la pasaron muy mal, porque los regímenes de palabra no son los mismos. Por eso el problema que quiero poner es más allá de lo que podemos hacer en un marco caracterizado por esta carga de la prueba. Para mí es fundamental. ¿Qué podemos hacer? ¿Cómo explicar esta resistencia a la prueba y es decir, en el caso de la dengue había una mujer que decía, pero yo me tomo mi infusión y no voy a tomar todas sus recetas, que simplemente son una manera de explotar, de hacerme pagar y que no me dan a curar. Es decir, no estoy abogando a favor de cualquier persona, puede decir cualquier cosa, simplemente digo que hay estos espacios de encuentros que son mucho más duros que en el cual vivimos. Y también otro problema sería para mí, pero un poquito diferente, sería, tomemos
el caso puede ser, yo lo imagino, el caso de la homeopatía, empatía, homeopatía. Y en este caso, ¿qué pasaría? Y si pasó, es una pregunta que alguien dice, pues yo pagué mucho para mis drogas homeopáticas. Pago mucho. Y soy convencido por sus argumentos. Ahora voy a intentar una acción en justicia. Y quisiera introducir este otro elemento. Porque me hicieron un daño, fue un engaño, y eso se puede ir a la justicia. Si conocen casos y si eso existe. Porque pienso que a un momento la verdad en los conflictos sociales, sean la validez o la no validez de la homeopatía, por eso tenemos el tribunal científico, pero tenemos los tribunales ordinarios también. Y me interesaría mucho introducir también esta dimensión, es decir, si hay una trampa, si hay explotación, y en este caso, como muchos otros, por ejemplo, pues puede ser que en Francia algunas veces la gente dice la historia de lo nuclear, un día se los van a condenar para crimen contra la humanidad. Es decir, que es la referencia no solo a lo científico, pero bien a lo judicial, en tanto que pone en cuestión esta cosa. Y también tenía dos cositas muy marginales. Me parece que sería un error a reducir la racionalidad y todo eso a la argumentación o a la prueba, porque me parece que hay otras dimensiones que se deben articular y especialmente la racionalidad o algo así, la organización coherente de los sistemas de creencias. Y lo que toca también, la coherencia del discurso, la descripción y la narración. Ahora hay una urgencia en hacer algo conjunto, y la historia de la crema ADN no tiene nada que ver, pero me gusta mencionarlo, es que había en los años 50, había una publicidad sobre la mejor de las lanas, la que te calienta bien, que era la lana radioactiva. Sí, eso existía, se podría reintroducir en el debate sobre la crema ADN. Pienso. Pues la cuestión principal es la resistencia a la ciencia y cambiar los lugares de persuasión. Eso es. Bueno, solo dos cositas de la homeopatía. ¿Por qué la gente no quiere saber? Pues sabe Dios. Los niños, una vez hablando de un tema, que se le había muerto al niño, el padre, lo que sea, y no pregunta, y era un psicólogo y me dijo, no, los niños lo que no quieren saber no lo preguntan. O sea, hay cosas que son desagradables y no lo queremos saber y no lo preguntamos. ¿Cuánta gente no va al médico a hacerse análisis? Nada. ¿Por qué? Por si me encuentran algo, es decir, no quiero. O sea, quiero vivir feliz y si tengo algo, morirme de noche y no enterarme. Hay gente que actúa así, no quieren saber. Esos ingleses, ¿no? Que no querían saber si esa central nuclear les producía cosas. No sé por qué. Es un mecanismo complejo, pero no lo quieren saber. Yo me limito solo a que aquellos que van de buena fe a una farmacia y compran agua o azúcar carísima, porque al final es inocuo totalmente. Tú tomas agua, pero te la cobran muy cara. Entonces, señores, que te están timando. Mi punto en este momento de persuasión judicial, hay que apelar a los tribunales, porque es un engaño público. Hay que ir al tribunal. Sí, pero no están considerados medicamentos. Perdón, no están considerados medicamentos. Yo creo que no. Son medicamentos homeopáticos e teñen unha vía... Pero no son medicamentos, no están en la ley del medicamento, creo. Y creo que ya se planteó esa historia. Sí, creo que en España... Y no hubo resultado. Es decir, España está en un momento en que se habló hace unos años de que se iba a hacer una ley que iba a introducir la homeopatía en la seguridad social. Por cierto, en periodo electoral,
Ciudadanos, o al menos el responsable de ciencia de Ciudadanos, es partidario de la homeopatía. Es cierto que le va a salir muy barato a la seguridad social tratamientos homeopáticos, porque supongo que los conseguirán a bajo precio, o los harán. No, es muy fácil. bueno, que con un litro fas. Con agua ya está. Pero ya hubo algún juicio en ese sentido y la historia es que no se le puede aplicar. Es decir, si uno coge, era una de las razones por las que quería yo traer una receta. Los medicamentos oficiales tienen unas normas y tienen una receta con sus contraindicaciones, con una serie de detalles. Los medicamentos, mal llamados medicamentos homeopáticos, los productos homeopáticos, no tienen nada de eso. Es más, te dicen unas generalidades sobre para qué valen, pero lo hacen con un lenguaje indirecto. No aplican esto te va a curar de tal, no utilizan esa terminología. Lo que pasa es que yo no tengo el papel para leerlo ahora mismo. Y en cuanto a lo de los lugares, hay una tendencia ahora, efectivamente, hay una tendencia nueva, relativamente nueva, a que haya pubs o zonas de ocio en donde se hacen, por ejemplo, se está extendiendo la idea de discutir temas científicos. Sí, que son los cafés científicos también. Me olvidé señalar que hay un libro en francés, desafortunadamente, sobre la argumentación en el debate sobre las pseudociencias. Y el subtítulo es el debate inmóvil, es decir, el diálogo de solo. Ah, claro. Es decir, es algo diferente de escuchar la prueba y de asistir a un debate así. Todo eso. Sí. Sí. Rematamos. Vale. Que queda unha última palabra por aí. Bueno, E xa rematamos porque xa vamos con... Coas cuestións que plantexaba o profesor Plantén, eu si quixera incidir en dúas delas que me parecen moi pertinentes. A primeira, a posibilidade de negociación, segunda, de explorar outras dimensións. Eu estuve en varios debates, por fortuna, sobre que é ciencia e que non é ciencia, e ao final noto a sensación de acabar aillando a ciencia da sociedade. E o digo porque... Fío incluso do exemplo que plantexaba o profesor Plantén, que é ciencia e que é arte. Por exemplo, el falaba de Brasil. Bueno, la retórica e la oratoria pues está en un terreno fronterizo. Quero dicir, a segunda canle máis vista de Brasil é dun telepredicador. E a xente, os políticos van a aprender oratoria escoitando eses telepredicadores e certamente ti cando os escoitas parece que te abducen. E se algún o curaches, non? A metáfora, pois a metáfora é un recurso que se emprega na literatura e é un recurso que empregan os psiquiatras a través do poder de evocación para sanar. Polo tanto, as palabras sanan. Maxia e ciencia, si, están conectadas a través da ilusión. De feito, hai un libro que se chama Os enganos da mente, que fai unha neurocientífica que se chama Susana Martínez Conde, que traballa nun laboratorio de Coruña, que publicou traballos nun programa de redes, o famoso programa de Punset, e fala de como empregan o camiño da ilusión e da manipulación tanto o mago como a mente, que a mente tamén ten unha parte tonta que ademais recrea, non? Outras direccións, bueno, eu recomendo, hai un libro de Roland Barthes que se chama Mitoloxías, non? Onde está o mito e está a ciencia, pois incluso na economía. Quero dicir que a bolsa se crea a base de expectativas e a xente inviste en bolsa creendo que van a subir ou baixar unhas accións. E non digamos xa na religión, que pon nos billetes de dólar. A máxima exponente de economía e do liberalismo. In God we trust. Que é o que provoca que os seus estudiantes, ou sobre todo estudantas adolescentes, compren unhas catiuscas que na ferretería valen 20 euros e por poñerlle 6 letras pasen a valer 100 euros por poñer Hunter. Pois é todo isto, é persuasión, é ilusión, é comunicación. Por lo tanto, non aillemos a ciencia da sociedade. Moitas gracias. Sí. Pois sí. Está todo relacionado.
saen tantas cousas que xa non sei, 2, 3 ideas. Vale, sí, fantástico. Pero quería coller, retomando por Plantén e logo paso por aí, por que esta refractividade á ciencia? Eu non o sei, hai moitas causas, pero eu penso que pode ter que ver con que o que é a ciencia, a cultura científica, non é un valor dos valores dominantes na sociedade que temos. E o ambiente no que estamos é un ambiente no que a cultura científica non é un valor dominante e entonces é marginal. E logo hai unha serie de mecanismos que acontecen cos que é moi difícil de loitar. Por exemplo, no ámbito todo de tema de pseudociencias, por exemplo, nos pasa a nós, un mecanismo que temos todos, que se chama amnesia de fonte, que esquecer de onde veñen as cousas que sabemos, as cousas que damos por asumidas, olvidamos onde as escoitamos, escoitei un día na televisión, escoitei un día na radio, me olvido onde as escoitei, porque o mellor escoitei que estaban criticando e as incorporo ao meu discurso. Eso se incorporan e loitar contra esas cousas é realmente moi difícil. E además vivimos nos tempos nos que non se necesita mediación, no que, pues, estando en internet, ti non necesitas acudir ao experto porque xa tes a Google. E é unha cousa que, por exemplo, en secundaria, que hai que educar agora, supoño que todo un reto é educar o filtrado de análise da información que recibimos, porque antes a información non estaba accesible, ahora toda a información está accesible, está toda, e hai que saber cales son as fontes valiosas e cales non son. É unha cousa que temos que formarnos entre todos e ir facendo. E unha ultimísima reflexión, ou unha cousa do debate escéptico que está acontecendo, unha polémica que houve, deixar así encima de arriba da mesa, e que pode dar para pensar, se pode estar de acordo ou non. Eu penso que a asociación máis grande americana que hai de pensamento racional escéptico, houve unha ponencia que xenerou moita polémica, moito debate, que foi dun xornalista que ten un blog en Scientific American, que un pouco lle tirou das orellas o que é a comunidade escéptica. Eu o deixo aí. Básicamente, o que veu dicir o home este é que se facía demasiado fincapé, por exemplo, en temas como a homeopatía, que digamos que cae de caixón, o sea, decir, sabemos evidentemente, callaste que nos acaba de demostrar unha vez máis, que obviamente que auga, que azúcar, e digamos que un obxectivo como quen di blando, de pensamento crítico, porque é tan evidente, e ainda así costa, e costa moito, hai moitas reticencias, pero hai temas de fondo que o mellor que non se abordan, ou que o mellor deberíamos abordar máis. E entón tiraba un tirón deles, por exemplo, ponía aí o exemplo, por exemplo, do cribado en medicina, das técnicas de cribado, que matemáticamente, se analizas, resulta que xeneras un gran número de falsos positivos que xeneran uns costes e que hai que valorar se esos costes compensan ou non, que son a decisión xa política, pero hai ese coñecemento. E é un debate que ao mellor tamén teria que surdir. Entón, a crítica que facía, e xente se enfadou moitísimo, ou hai discusións dicindo este que nos venga a dicir a nós, non é certo, non sei que, decía que ás veces o pensamento crítico hai obxectivos como moi máis evidentes, máis de caixón, e outros no que hai que afinar moitísimo máis e hai que profundar moito máis. Queda aí un poquinho, o mellor está como reto de dicir, bueno, xa con a homeopatía costa, ainda hai máis cousas e moitas máis voltas que dar. Bueno. Nada, no, acaba de poñernos un reto na mesa, todos a pensar, que temos moito que pensar e moito que traballar. Non só sobre a homeopatía, sino en realidade sobre todo o que é a pseudociencia e todo o que é a ciencia, para conseguir que isto non siga pasando. Moitas gracias a todos e todas por vir. Ben, pois... Era únicamente, unha vez máis, para dar as grazas a todo o mundo, tanto as persoas ponentes, relatores e relatoras como os participantes por esta discusión. Eu creo que, bueno, que saíron cuestións moi interesantes e que moitas das cousas que se dixeron pois levan moita razón, como por exemplo, pois parece ser que só o 30% da información e dos coñecementos se adquiren na escola e o 70% fora. Entonces, ter, por exemplo, programas de radio dedicados á ciencia, non? E sabemos que fan efecto, porque, como decía Blanca esta mañán, a xente deixou de chamar a alimañas os lobos e algunha cosa máis, pois grazas aos programas de Rodríguez de la Fuente.
Entón, efectivamente, todo iso pois, é un traballo, unha ferramenta para a escola, para a universidade, e afortunadamente, pois eso, hai programas como Efervesciencia, páxinas como G-Ciencia, que leva pouco tempo, pero que é unha ferramenta moi útil, como Sete Estrelo, agora a sección de Ciencia do Consello da Cultura Galega, e todo iso pois ten que, desde logo, ser unha rede non máis integrada. E nada máis, así que creo que Paco agora dá fin á xornada. Simplemente, en nome do... Perdonar, en primeiro lugar, pedir perdón porque non puiden estar a sesión de tarde porque tiño unha ocupación ineludible, unha reunión que cheguei agora, incluso saí antes de tempo, non? E, polo tanto, sinto non haber estado nun debate que seguramente foi, polo que pesquei, foi interesantísimo, non? Pero, bueno, eso é auga pasada. Por lo tanto, é único agradecerlle sobre todo aos ponentes, non? As súas intervencións, que polo que puiden apreciar pola mañá e as boas contestacións foron de moito nivel e moita altura, aos asistentes un día tan difícil como hoxe, e unha pequena cuña publicitaria. No Consello estamos preparando unha... Ti non estabas na última reunión e, por tanto, non é unha novidade para ti. Estamos preparando unha xornada probablemente para final de ano sobre pseudociencia. É un antropólogo sobre o pensamento máxico. E despois iremos xa entrando en... O que pasa é o problema que estamos atopando é que hai demasiadas parcelas e non sabemos se imos a facer unha soa xornada ou un miniciclo de tardes, nada máis, que a mellor é máis eficaz, non? Utilizar nada máis que as tardes, que é un formato que están utilizando agora no Consello, non? En vez de facer unha xornada de día inteiro, pois a mellor facer 3 xornadas de tarde, nada máis, non? Bueno, o que sí, simplemente quería decir é que eso está en carteiras, se está elaborando, agardo que antes de final de que collamos as vacacións teñámosla perfilada, e, polo tanto, que é un tema que non quedou non se esqueceu, é un tema que seguiremos con ele probablemente durante bastante tempo. Moitas grazas a todos. Organización das jornadas, a xente de actividades, a Rosa, a Neiros, que estivo aquí todo o día, a Soselens e a Tere, por todo o seu traballo.